Ola, no vídeo de hoxe imos preparar galletas de vainilla con forma de reno. Para facermos as galletas imos necesitar 130 gramos de fariña, 40 gramos de manteiga, 2 culleradas de azucre, cato de leite, esencia de vainilla e lévedo. O primeiro paso é botarmos nun cunco a manteiga que debe estar a temperatura ambiente. A seguir incorporamos a fariña que pode ser de avea ou de trigo, 2 culleradas de azucre ou do teu edulcorante preferido e media culleriña de lévedo en pó. Tamén incorporamos as 4 culleradas de leite e se a masa nos queda moi seca sempre lle podemos engadir unha máis. E por último engadimos a esencia de vainilla. Eu vou utilizar este robot de cociña porque ten a opción de amasar, mas vos podedes facelo perfectamente coas mans. Amasamos un pouco coas mans e, como vedes, tennos que quedar unha textura semellante a esta. Compre deixármola repousar unha media hora na neveira. O seguinte paso é estirarmos a masa. Eu recomendo usar un mantel de silicona como este porque desta maneira non necesitaremos esparexer fariña para evitarmos que se nos pega a mesa. Con a axuda dun rulete, o que tamén se lle pode chamar rodetur rolo, estiramos a masa ata que se nos quede dun grosor de medio centímetro máis ou menos. E non fagades como a min que me esquecín de me arremangar. Cun molde redondo imos cortando a masa e se non temos un, pois non pasa nada porque tamén podemos empregar un vaso. Cando teñamos as galletas listas, enfornámolas durante 10 ou 15 minutos, dependendo todo un pouco do forno, a uns 180 graus. Lembra que os sacanas do forno debemos deixar que arrefríen ou que arrefezan sobre unha bandexa de reixas. Agora chegou o momento máis divertido, decorarmos as nosas galletas. Para iso, derretemos unhas onzas de chocolate ou baño maría e con a axuda dunha xiringa de cociña facemos a cornamenta dos renos e debuxamos os 2 puntiños para facermos os ollos. Por último, imos usar o chocolate como se fose pegamento para que non se nos caia o lacasizo que vai facer de nariz vermello tan típico de Rudolf. E así quedaría a galleta despois de decorármola. Repetimos o proceso en todas as galletas e xa estarían listas para gozarmos delas con chocolate ben quentiño. Espero que vos gustase moitísimo este vídeo. Se foi así, non te esquezas de darlle a gústame e activar a campán para non te perderes ningún outro vídeo. E lembra que o Nadal está para comermos a lingua.